A área termal do Bañiño en Punxín resultou beneficiaria das últimas convocatorias da Consellería de Economía e Industria destinadas a entidades locais para actuacións encamiñadas ao acondicionamento e mellora das instalacións dos espazos termais de uso lúdico da comunidade autónoma, con apoios que chegan ao 80% do importe das actuacións. Ademais de que foron unhas das primeiras en adaptarse á nova lei, tamén foron unhas das primeiras en concorrer ás axudas que a Xunta de Galicia convocou para intentar conseguir esa adaptación á nova normativa. Hai que dicir que, por exemplo, no ano 2022 concorreron a esa liña de axudas, obtiveron unha contía cercana aos 113.000 euros. É certo que houve que facer unha parte de cofinanciamento por parte do Concello, pero eu sei que Manolo, o alcalde, moveuse moito e aí tivo a axuda da Deputación. Aí, eu creo que é un exemplo da colaboración institucional. Esta zona conta cunha rampla para persoas con discapacidade e melloráronse as instalacións de aseos e vestiarios para adaptalos á normativa de accesibilidade, ademais de acondicionar a contorna e saída das augas termais. É unha piscina termal ao aire libre, pero ademais é accesible. Iso é o que a fai singular, e iso é o que dota de valor engadido a esta actuación, efectivamente, que ten en conta non solamente a parte termal, senón, neste caso, incluindo nun ámbito rural, nun ámbito no que se podía pensar que ao mellor non había esa sensibilidade de cara ás persoas con mobilidade reducida, incorpora, sin dúbida, esta funcionalidade, esta posibilidade que é tan necesaria